Iniciamos a sesión ordinaria no pleno de hoxe. Primeiro de nada, pedir disculpas por este retraso dunha semana que tuvemos, porque había algunha xente con COVID, que tamén a siga vendo hoxe. Me parece que hai algún problema, Suso creo que ten algún problema, entón o disculpamos. E nada, entramos xa no primeiro punto. Aprobación da ata da sesión anterior. Alguna cuestión á acta da sesión anterior? Non. Votos a favor da aprobación? Unanimidade. Segundo punto. Moción do Grupo Municipal do Partido Socialista Galego PSOE sobre o plan urxente de medidas económicas e sociais de Galicia diante da crise derivada da invasión de Ucrania. A portavoz concellara do PSOE ten a palabra para defender a moción. O PSD-PSOE ven de presentar un plan urxente de medidas económicas e sociais. Trátase dun decálogo de medidas co obxectivo de facer fronte á situación de emerxencia derivada da guerra de Ucraína e axudar a paliar as súas consecuencias, sobre todo as persoas e sectores máis afectados e as persoas en situación de vulnerabilidade. O custo da electricidade, do combustible e da materia prima de determinados produtos descontrolouse porque Rusia é un dos principais provedores de gas e petróleo para Europa, mentres que Ucraína é un dos principais produtores de cereais e aceite de xirasol. Se este contexto lle suman os efectos negativos de 2 anos de pandemia, aparece un horizonte escuro para a economía que ameaza a ansiada recuperación económica. Compre, polo tanto, actuar de maneira urxente, para iso presentanse as seguintes medidas. Primeiro, reducción das peaxes das autoestradas de titularidade autonómica, pedindo unha baixada das tarifas nun 75% para os profesionais do transporte e nun 50% para o resto dos usuarios. Impulsar que o Goberno de España negocie coas concesionarias, nomeadamente a da AP9, unha baixada similar nas autoestradas de titularidade estatal. Segundo, rebaixa nas tasas da ITV, que é competencia da Xunta de Galicia. Reducción das tarifas da Inspección Técnica de Vehículos nun 75% para os profesionais do transporte e nun 50% de media con carácter progresivo para o resto dos usuarios. Terceiro, plan de axudas dirixidas a autónomos e profesionais para compensar o aumento de custes do transporte, posta en marcha dunha liña de axudas urxentes para axudar a costear a alza dos combustibles nos sectores da pesca, da agricultura e da gandería. Colaborar co Goberno de España para rebaixar a imposición sobre hidrocarburos, ben mediante a actuación sobre o imposto especial de hidrocarburos, ben mediante a aplicación dun IBE a tipo reducido. Cuarto, impulsar o cambio na regulación do mercado eléctrico que faga posible desvincular o prezo da enerxía eléctrica para familias e empresas do prezo do gas, facendo posible unha rebaixa significativa do custe da electricidade, así como demandar a reducción das peaxes na rede eléctrica e de gas. Quinto, identificación e impulso legislativo para determinar por parte da Xunta de Galicia os proxectos estratégicos dirixidos a elevar a autosuficiencia enerxética a baixo custe, tanto para ámbito doméstico como para o aprovisionamento industrial. E impulsar desde a propia Administración Autonómica un instrumento financeiro de participación e liderado no desenvolvemento de proxectos estratégicos. Sexto, reducción das tarifas portuarias nun 75% tanto no que se refire a portos de interese xeral como xestionados pola Xunta de Galicia. Séptimo, modificar os orzamentos da Xunta de Galicia para aprobar un plan social de axudas ás familias máis vulnerables, triplicando a partida orzamentaria dedicada ao bono social eléctrico, pasando de 1,9 a 6 millóns de euros, o que permitiría incrementar de 5.000 a 15.000 o número de familias vulnerables beneficiarias. Oitavo, reformulación da tarxeta básica da Xunta coa finalidade de incorporar nesta prestación as familias de persoas refuxiadas procedentes de Ucraína. Noveno, demandar da Xunta unha reducción no tramo autonómico do IRPF para aquelas persoas non obrigadas a presentar a declaración da renda, pero cuxos ingresos si están suxeitos a retención e negociar co Estado unha rebaixa paralela. Décimo, que a Xunta, a través do IGAPE, habilite un fondo de avais e de liquidez que garanta a viabilidade de empresas afectadas polo peche de mercados en Rusia e Ucraína.
colaborar coa rede exterior na identificación de novos mercados para o aprovisionamento de cereais e outras producións que poden ver interrompido o suministro a causa da guerra. Por todo o anterior, instamos ao Pleno da Corporación de Outeiro de Rei a adoptar os seguintes acordos: que esta corporación inste a Xunta de Galicia a poñer en marcha as medidas que son da súa competencia, como, por exemplo, reducción das peaxes das autoestradas da titularidade autonómica, rebaixa nas taxas da ITV, impulso legislativo para determinar por parte da Xunta de Galicia os proxectos estratéxicos dirixidos a elevar a autosuficiencia enerxética, reducción das tarifas portuarias nun 75%, aprobar un plan social de axudas ás familias máis vulnerables, reformulación da tarxeta básica da Xunta, reducción no tramo autonómico do IRPF, e habilitar un fondo de avais e de liquidez que garanta a visibilidade de empresas afectadas polo peche de mercados en Rusia e Ucraína. E, en segundo lugar, que inste o Goberno do Estado a adoptar as seguintes medidas da súa competencia, como son impulsar o cambio na regulación do mercado eléctrico que faga posible unha rebaixa significativa do custe da electricidade, reducción das tarifas portuarias un 75%, rebaixar a imposición sobre os hidrocarburos, e impulsar unha baixada nas autoestradas de titularidade estatal, nomeadamente a da AP9. ¿Alguna intervención por parte de BNG? Sí. Bueno, pois eu, antes de nada, teño que dicir que para nós este é un pleno complicado. A nós, ao BNG, cando chegan as eleccións, votanos máis ou menos xente. Neste caso, nas últimas eleccións, foron 700 veciños e veciñas do Concello que nos votaron para defender unha serie de posturas políticas que poden ser máis ou menos maioritarias, pero son tan dignas como outras calquera. E para defender esas posturas, pois temos aproximadamente 6 plenos cada ano para poder traer a este pleno as nosas propostas e aquí defendelas e democráticamente votanse e apróbanse ou non se aproban. Pero claro, atopámonos que cando, neste caso, un señor se lle acorda que as propostas do BNG non se teñen que tratar, non se teñen que escoitar, que a veciñanza non pode saber o que o BNG propón, simplemente porque lle parece ben, sacas do orden do día. Entón, eu non quero que a compañeira do Partido Socialista se sinta para nada agraviada, porque eu parece moi ben que traigas aquí esta moción ou calquera outra o que a ti e ao teu partido considere oportuno. Pero non me parece normal que se incluya na orden do día, e parece ben que se faga, unha moción onde se trata de falar da guerra de Ucraína e as súas consecuencias económicas e do que o goberno do Estado teria que facer e o que o goberno da Xunta teria que facer, e non se nos permita ao BNG debatir unha moción onde se pide algo tan sinxelo como que o goberno municipal, que este pleno inste ao goberno municipal a que cumpla a lei de transparencia e bo goberno. Non entendo porque temos que se pode tratar instar ao goberno da Xunta a unha serie de medidas económicas que a Xunta, creo que lle vai importar un pimiento que aquí decidamos, pero bueno, igual. E non podemos falar de por que no portal de transparencia, por exemplo, o menú principal aparece en inglés. É posible que os señores concelleiros do Partido Popular controlen moito o inglés e poidan moverse neses menús en inglés sin problema ningún, pero creo que, por desgraza, a maior parte da ciudadanía non son bilingües nin trilingües e teñen problemas se teñen que coller algunha información ou necesitan ou queren coñecer algunha información do Concello se os seus menús están en inglés. Non entendo porque se pode falar ou se pode vir a este pleno tratar unha serie de propostas para instar ao goberno central a facer unha serie de políticas económicas que me parece moi ben, e non podemos falar dos motivos polo que non figura, por exemplo, o catálogo ou a lista de vehículos oficiales do Concello do ano 2016, porque non figuran as dietas dos señores concelleiros que cobran cada un dos anos, non sei desde tamén, desde por aí, máis ou menos, unha serie de cuestións que non parece relevante. A lei exixe que
na portal de transparencia estea publicado todo aquilo que poida ser de interés da ciudadanía con respecto ao goberno municipal, e que ese acceso sexa claro e sexa accesible e entendible por todos, e non o está. A moción que o BNG presentaba era simplemente para instar ao goberno a que se cumprira a lei, non era ninguna cousa rara, ninguna cousa do outro mundo, e considerouse que eso non era lícito ou que non era procedente traelo a debate a este pleno. E si se considerou, que me parece perfecto, e pareceme que está correcto eso, que se debata a moción que presenta, neste caso, a compañeira do Partido Socialista. Nós non entendemos como se pode facer este atentado ao que é o mínimo espírito democrático. Eso, en algúns outros ámbitos, chamase fascismo. Fascismo. É persecución. Bueno, supoño que será como se intentou outras veces, nos 7 anos que levamos por aquí, no meu caso, de intentar silenciar as propostas do BNG e que a ciudadanía non saiba o que o BNG propón. Eu creo que é un erro, e, dende logo, non o vai a conseguir. E seguiremos insistindo nas nosas propostas continuamente. Gusten ou non gusten, aprobaránse ou non se aprobarán. Pero creo que son tan legítimas e tan dignas como outras calquera. Eu, dado que non se nos permite defender as nosas propostas, eu ni siquiera vamos a entrar no fondo da moción, neste caso, da compañía do Partido Socialista, simplemente vamos a abster. Ben, realmente, con respecto á moción do PSOE, que é do que tratamos, podería decir algo de pasada, podría decir que as acusacións do bloque que van nunha dirección, como acostumbran, a decir o que lles parece, da forma que lles parece, intentando targiversar os feitos, non? Hasta tal punto é así que acaba de fazer unha intervención sobre unha moción que non está neste pleno. E non se lle cortou a súa intervención e ademais está grabando e se está proyectando, se funciona a internet, de cara non de cara a todos os ciudadanos do outeiro, sino de cara a todos os ciudadanos do mundo, non? Entonces, hasta ese nivel é a transparencia neste Concello e a permisividade por parte de quen dirige este pleno de cara ao concellal do bloque que fixe unha intervención de primeiro a final sin ter absolutamente nada que ver, que además o acaba de reconocer, co punto da orden do día. Falando dunha moción que presentou que nosotros consideramos que é un ruego e que o vamos a ter en conta como un rogo e veremos se algunhas cousas se poden mellorar ou non. De todas formas, cando o señor do rogo falaremos un pouco máis dela. Con respecto á moción, que realmente é o lógico e o normal como se debe debatir en calquera administración do punto que se está tratando no orden do día, aunque xa sei que hai algún xente, neste caso o BNG, pois é moi dado a non cumprir moito as reglas do xogo, as normales, que sería, pois eso, adaptarse á moción e despois presenta unha moción por urgencia, defenderá a urgencia, dirá o que queira e o pleno votará e tomará decisións en función da representatividade que ten. Eu xa sei que hai xente que a veces cando os veciños non lle dan representatividade quere ter igual, pero bueno, en democracia eso non se pode conseguir e non se vai a conseguir desde logo neste Concello. Espero que en este país tampouco se consiga, aunque a veces parece que non vamos por ese camiño, pero bueno, algúns desde logo nunca vamos estar de acordo con eso. Con respecto á moción, moi sencillo, eu diría ya representante do PSOE que hai que ter bastante valor para neste momento presentar unha moción deste tipo. Eu creo que nosotros podríamos aprobar a moción. Se borra o primeiro apartado, poñemos o segundo. Borrar a parte de instar a Xunta de Galicia, claro. E que vostedes sempre fan igual. Fago a favor, que tuvo tamén o seu tempo de intervención, que non nos dixo nada, na máis que ler a moción, que xa tiñamos todos, pero agora quere usted intervir cando non debe. Levamos xa uns cuantos anos aquí, e deberíamos de ser correctos, porque eu creo que nosotros tamén intentamos ser. Intentamos escoitar, nos gusta ou non nos gusta, como dizo o representante do bloque. A ustedes xa sei que moitas veces non lles gusta, porque parece que patalean con moita energía, pero non é así. Claro, en democracia se escoita e se contesta. Vale, entonces xa tendrá o tempo a que diga a súa resposta, se quere.
Claro, porque sempre lle damos o tempo. E además non lle contamos, nin lle poñemos aí un letreiro diante para que se acabe o tempo, como fan algunhas administracións que dirigen ustedes. Nosotros somos moito máis demócratas. Claro, porque deixámonos intervenir sobre algo que non está no orden do día e además non lle limitamos o tempo. Hombre, eu creo que máis transparencia, máis diálogo non se pode ter. Outra cousa é que ustedes queiran impoñer a maioría deste Concello as súas ideas, pero eso non lo van a conseguir, vai. Claro. Entonces, vamos a ver, neste momento que este goberno de España se quere basar a súa ineficacia, a súa ineptitud, primeiro nunha pandemia, a cual non lle prestou ninguna atención, que o derivou a outras administracións, porque xa me gustaría a mí saber para que hai un Ministerio de Sanidade, cando declaran o estado de alarma e lle derivan todos os problemas ás comunidades autónomas, é que non o entendo, vaya. Eu creo que non o entende casi nadie. Só o deben entender os socialistas. Creo que son os únicos que se entenden os do seu grupo de goberno, que son todos os que queren destruir este país, ou casi todos. Todos, eu diría que todos os que queren destruir este país son os que están gobernando en este momento co goberno de España, co Partido Socialista, que foi un dos partidos, históricamente, que axudou a traer a democracia a este país e que no seu momento, pois, creo que tuvo un papel correcto e que realmente foi bom para a democracia de España. Pero é que nos últimos anos é un desastre. É un desastre deste tipo, non? Deste tipo, de que temos a pandemia máis grande que houve neste país, supoño que no último siglo, e que con o Ministerio de Sanidade, que se arroga a declarar un estado de alarma ilegal, e despois deixan as competencias de sanidade ás comunidades autónomas. Bueno, pois agora resulta que hai unha guerra no oeste de Europa, e todos os males que ten este país derivan da guerra do oeste de Europa. A inflación, a subida de precios, os costes de gasolina, os costes de diésel, os costes de produtos alimenticios. Unha inflación que está en 2 dígitos. Algo que debe de haber 40 anos que non sucede en este país. Entonces, pues bueno, eu creo que a segunda parte, que aí está un cambio de regulación no mercado eléctrico que faga posible unha rebaixa significativa no coste de electricidade, que eu creo que non se consigue por ese lado, que a Europa parece que cedeu algo e non está moi claro a ver en que queda eso, porque parece que xa hai algún tipo de problemas, que non está moi claro que se consiga por ese lado. Reducción das tarifas portuarias, impulsar unha baixada nas autoestradas de titularidade estatal, rebaixa de imposición sobre hidrocarburos, rebaixa de imposición sobre hidrocarburos era o primeiro que tiña que haber feito, desde o primeiro momento, porque ademais este goberno estáse forrando porque con a subida da inflación do 10%, todos os impostos están subindo nun 10%, como mínimo. Entonces, ya que ven eso de que non baixamos os impostos e resulta que lles damos 20 céntimos ás gasolineras e ademais facemos poñer o diñeiro antes. Para que? Para que quebren as empresas, porque non teñen anticipo para facer. É que hai unha maneira de facer política neste goberno deste país que é increíble. Así nos vai, claro, así nos vai. E ustedes teñen a valentía, porque me parece que é unha valentía realmente por parte súa, de traer a un concello este tipo de medidas para pedirlle a Xunta. Cando ustedes, desde o goberno de España, a Xunta non se lle fai absolutamente ningún caso. Hai unha cantidad ingente de fondos europeos que resulta que nin as comunidades autónomas, nin os concellos sabemos nada deles. Non sabemos nin como se distribuyen, supoño que será algo parecido aos ERES de Andalucía. Nin para onde van ir. Hai empresas como a antigua Citroën que quere facer melloras e que non saben se van ter axudas da Unión Europea ou non as van a ter. De 140.000 millóns de euros que vai a ter e que non sei se o saben os representantes do goberno, pero é que as demais administracións non sabemos nada de por onde vai ese diñeiro, nin para onde vai. Que xa levamos tempo, xa deberíamos de ter todo isto ben clarificado, se debería de estar traballando nesa dirección. E ustedes ven aquí con unha retalía de cousas para pedirlle a Xunta. Oiga, poñan ustedes o diñeiro, o goberno de España. Cando digo ustedes, digo porque usted pertenece ao partido que apoia o goberno, o que lidera o goberno, digamos. Por eso digo ustedes, Claro, entonces, tomen as medidas adecuadas, conteñan a inflación, repartan os fondos europeos en función das competencias de cada administración, porque sí que están ustedes moi listos para darlles competencias ás administracións. E aí está o que acabo de decir antes da pandemia, que nunha pandemia, que un goberno
declara un estado de alarma e deixa ao resto das administracións que a gestionen, bueno, iso é impresentable. Cando morrían centos de personas todos os días. Iso é impresentable. Pois agora resulta que co tema de Ucrania, igual, co tema da guerra, que isto non é consecuencia só da guerra, é consecuencia das políticas que se fai este goberno de fai xa uns cuantos anos. E ao mellor de algunhas das políticas que se están facendo neste país non moi acertadas para o tema dos precios da energía. Que nos teremos que replantear ese tema. Porque cos precios da energía polas nubes, sabemos o que pasa, e sabemos o que pasa en Galicia, e sabemos o que pasou en Lugo, que a empresa máis importante que ten esta provincia de Lugo está pechada. Eso por unha decisión de ustedes, do goberno de España, que se chama Alumina. A máis importante, pero hai máis pechadas. Como a de As Pontes, que na máis chegar a este goberno dice que cerra as plantas de carbón. Claro, como non vai subir o precio da energía? Pero é que ten que subir. Claro, se cerramos os sectores productivos e non damos posto en marcha outros sectores renovables que sustituyan a eses, evidentemente ten que subir, pero que para iso non fai falta saber nada de política, nin de economía, nin de nada. Simplemente hai que ter sentidiño común. Entón, con sentidiño común, pois, o que habría que fazer era ir programando e desarrollando novas tecnologías e energías alternativas, pero sin sacar as outras hasta que realmente se sustituyan. Pero que ustedes ao revés. O mesmo que fixaron co diésel. Non, é que xa non se van a poder utilizar coches diésel. Pero como non se van a poder utilizar coches diésel se non hai me cargar os eléctricos? Se ademais os eléctricos todavía non son o suficientemente eficaces para que a xente poida dispoñer deles. Pero é que é un cúmulo de cousas que, bueno, eu creo que poderíamos dedicar un pleno monográfico a falar da economía deste país e a falar deste goberno de España, que nos está levando a unha situación de desastre. Por non decir na situación que nos pon internacionalmente. Que iso tamén ten que ver ca economía, tamén ten que ver ca economía, non hai máis que ver os acuerdos, os líos nos que nos meteron ustedes, porque de repente non temos ningún problema con Marruecos nin con Argelia, que é onde compramos o gas, e de repente montamos un lío con Marruecos, que nos retira o embajador, que nos manda para aquí miles de personas, para arreglar o problema con Marruecos, resulta que temos que montar un problema con Argelia, para que agora, en vez de ser nós o cliente preferente, seña Italia. Pero como vamos a ter uns precios adecuados de energía, se cerramos as que temos, se nos enemistamos cos nosos proveedores? Pero vamos a ver, se non temos en conta, declaramos un estado de alarma e non atendemos ao personal, pero vamos a ver, pero é que está impresentable. Usted ven aquí cunha moción a decir que a Xunta de Galicia fai unha serie de cousas para resolver os problemas económicos deste país, pero se a Xunta de Galicia unha boa parte das medidas xa as tomou, iso para empezar. Pero, segundo, non provoquen ustedes o desastre para que veña alguén a apagar o incendio. Porque ustedes o que fan é provocar o incendio e depois que o apaguen os demais. A ver se os demais non van a apagar son os culpables do incendio. Pero non, o incendio provocaron ustedes. E siguen provocando. Que as súas políticas, e cos seus acuerdos, e cos seus compromisos, e co tipo de acuerdos de gobierno que teñen. E por si fora pouco, chega Pegasus. E resulta que non saben nin que os espían. Resulta que se enterou o presidente do goberno que o ano seguinte que os espiaron. E agora parece ser que todos somos iguales. Pero vamos a ver, señamos serios. Teñamos un país un pouco serio, porque realmente a seriedade nos vai dar moitísimas ventaxas e tamén unha ventaxa económica. Tamén nos vai axudar a ter uns socios que económicamente nos permitan que a nosa economía vaya realmente un pouco mellor. Simplemente ustedes se dedican a este tipo de cousas. Hai unha alza enorme dos costes de vida, dos salarios, que ten que haberla, porque ainda subindo os salarios, como se subiron, resulta que os traballadores non van a poder soportar o poder adquisitivo que conleva a inflación, e resulta que, por exemplo, en casos como os servicios sociales, onde o Estado tiña que poñer unha cantidade importante, o 50%, pois ya están cargando os concellos, en axuda a domicilio, en centros de día, en escolas infantiles. A comunidade autónoma pon a súa cantidad, pero o Estado a mitad. E encima é o que toma as decisións que nos leva a este desastre económico de subida de precios, de inflación, de costes de todo tipo de produtos. Desde os produtos energéticos, fundamentalmente, que además os produtos energéticos é igual con a bola de neve, que cada vez que os produtos energéticos se elevan de precio dunha maneira bestial, resulta que hai unha subida en cadena de todos os demais produtos, porque todos dependemos, de alguma maneira, da energía, de transporte, de energía eléctrica, etc. Cando ustedes estaban na oposición e o PP gobernaba e subiu un megavatio de 30 a 40 euros,
pois era insostenible. Pero que aquí tovemos veces estuvo a máis de 500 euros, ahora mismo debe estar ainda a 100 e pico de euros. Pero claro, a 100 e pico de euros xa parece barato, porque estuvo a 500. E claro, e van e dicen ustedes, no, pois vamos a fazer un acordo para que o gas non coste máis de 50 euros. Quizá lle costou bon traballo, que a Unión Europea parece que non ten moi claro, pero é que quen vai pagar a diferencia? Non é que o gas Argelia non o vai vender ao precio que ustedes digan. Home, pois que a amistad que crearon agora ustedes con Argelia, precisamente, pois eu creo que sí que non o vai vender ao precio que ustedes digan. Que ustedes digan que o gobierno, ustedes o gobierno. Seguro que non o vai vender. O que vamos facer é pagalo con nosos impuestos, subvencionalo, e cuidado con ese tema, que xa nos está dicindo o Banco Central Europeo que temos que subir os precios do diñeiro. E xa estamos falando outra vez da prima de riesgo. Xa volvemos a falar da prima de riesgo. Cando ustedes botan un tempo no goberno, a prima de riesgo aparece sempre. É sempre unha prima que nos aparece constantemente. Entonces, mire, eu volvo a insistir. Deberíamos dicir que no taxativamente a esta moción, pero podemos ya aceptar a segunda parte da moción, se usted o considera oportuno, lle vale. E se non, pois tenemos que dicir que non, porque evidentemente hai que botarlle moito valor. Eu reconozco que usted valentía, eso sí, para traer este tipo de mocións. Nos momentos en que estamos, hai que terlo. Non sei se é valentía, se moita cara dura política, pero algunha das dúas cousas ten que ser. Non sei se quere dicir algo con respecto a eso, se realmente quere centrar a moción no que lle digo eu ou simplemente quere manter, depois pasaremos a votar. Para nada máis que achacarlle os problemas nun estado de autonomías como que vivimos, é un país no que cada comunidade autónoma ten moitísimo poder pola súa parte para facer e arranxar cousas, e hai que botarle moito valor tamén para botarlle sempre a culpa do malo ao goberno central, pero bo quedarse para a autonomía. Cando algo bo ven desde o goberno central, é bo que o fai o señor Feijóo. Sinto moito, pero non podo aceptar o que me propón vostede. Quero recordarlle unha cousa. O estado de alarma foi aprobado por vostedes tamén en pleno no Parlamento. Non sei por que agora teñen que volver sacar iso a colación. Vostedes aprobaron o estado de alarma. Agora teránse que preguntar por que se votou atrás. Por qué? Pero nada máis. Vou acabar por onde empecé. Vou empezar por onde acabou. Non votamos atrás porque nós non votamos todos os estados de alarma. Ese o punto primeiro. Non votamos todos os estados de alarma, votamos o primeiro. Non votamos o último que debeu durar como 6 meses, non recordo agora así, que cando realmente a lei decía que cada 15 días había que pasar polo Congreso. E non se pasou. E sobre todo, decimos que non, porque hai unha sentencia do Tribunal Supremo, que eu sepa, que dice que é ilegal. E ademais non vin a dimitir a ningún ministro, ningún responsable do goberno, que era o que debería de facer, despois dunha sentencia do Tribunal Supremo. O que pasa é que ustedes, cando hai un tema dunha sentencia hacia outro partido, pois se rasgan as vestiduras. Cando é de cara ao seu, señor do tipo que queira, porque os hai de todos os tipos, sentencias de todo tipo. Pero bueno, pero a mí o que me parece máis grave, que a todo eso, que é grave, é moi grave, que haxa unha sentencia contra a decisión do goberno, me parece moi grave, e que non haxa ninguna asunción política de responsabilidades, me parece gravísimo. Xa me gustaría ver o que dirían ustedes e toda a izquierda, os nacionalistas tamén, se esa situación fora ao revés, e fora o goberno do PP. Xa me gustaría verlos, xa mo imagino, non? Pero hai algo que me parece máis grave todavía, moito máis grave que eso, que é que nun estado de alarma gravísimo, onde están morrendo centros de personas todos os días, que colla o Ministerio de Sanidade, o goberno de España, o presidente do goberno de España, e diga, comunidades autónomas, entendas ustedes. E agora resulta que, ademais, por se fora pouco, agora según en que casos, e según que socialistas dicen, no, hai que armonizar, porque os impuestos teñen que ser en todas iguales. Oiga, usted me acaba de decir, no, para eso están as autonomías, para eso teñen autonomía, pero eso só lo teñen cando ustedes queren, non? Eu xa sei que ustedes son dados a que, según lles interesa, utilicen a legislación, e así o fan. Pero realmente nosotros non estamos de acordo, nin vamos a estar, nin lles vamos a blanquear ningún tipo de cousas dese tipo. Entón, por suposto, que nosotros, se usted non modifica a moción, vamos a votar en contra. Non a modifica. Vale, pois entón vamos a pasar a votar. Votos a favor da moción? 1. Votos en contra? 8.
Abstención, 3. Por lo tanto, queda rexeitado. Temos unha moción do Partido Popular que teñen todos ustedes e o que propoñemos aquí é algo relativamente sencillo. É unha moción sencilla onde, vistas as situacións das quales acabamos de falar nesta moción tamén en parte, intentamos instar a Diputación de Lugo para aprobar un plan especial para axudar aos concellos na provincia de menos de 20.000 habitantes. Por que digo de menos de 20.000? Porque, bueno, as obligacións fundamentales da Diputación son auxiliar os concellos de menos de 20.000, que nesta provincia son todos menos un, a capital da provincia. Por que? Porque hai cousas como o recibo da luz, por exemplo, nun concello como o noso, que costa como 6 ou 7.000 euros máis cada mes. Entón, eso, e hai outros concellos que todavía máis caro, non? Entón, me parece que a Diputación debería, xa se fixo unha moción tamén na Diputación nesta dirección, pero eu creo que, como non se aprobou, creo que debemos tamén pedirlo dos concellos, porque me parece que a Diputación, en unha situación como esta, deberían tamén de esforzarse, nun momento coyuntural, debería de fazer algún plan especial a maiores, para que poder axudar aos concellos pequenos que temos unha dificultad grande para encuadrar nos nosos presupuestos ese tipo de costes, que tamén hai os costes energéticos de tipo de gasoil e gasolina, que, bueno, a algúns concellos eso nos afecta pouco porque temos poucos vehículos, moi poucos vehículos, pero tamén ten unha diferencia, e todos os demais gastos, non? Pero, bueno, fundamentalmente nese tipo de costos que son elevados e que son ineludibles, porque evidentemente son servicios que están funcionando, que teñen que funcionar e que deben de funcionar. Por exemplo, non se nos vai ocurrir cortar o alumbrado público nem cerrarlo durante unhas cuantas horas, porque sería moi difícil de entender por parte dos ciudadanos e, ademais, creería inseguridade e outra serie de cousas. Instar ao Goberno de España a tomar as medidas necesarias para que moderen os prezos de produtos enerxéticos e conter a inflación que está desbocada superando os díxitos. Eu dicía antes, hai máis de 40 anos que a inflación neste país non se acerca ao 10%. Hai máis de 10 anos que non se acerca ao 10%. Iso é algo terrorífico. Terrorífico, sobre todo, para as clases baixas. Sobre todo, para as persoas que teñen uns salarios baixos e que teñen uns ingresos baixos, e para os autónomos, etc. Entón, eu creo que este goberno ten que tomar medidas de moitos tipos, de largo plazo a veces, de rebaixa de impostos, porque eu creo que o mínimo que ten que fazer un goberno, cando hai unha crise deste tipo, desta envergadura, é non recaudar máis do que recaudaba antes. Polo menos, rebaixar a recaudación, rebaixar os impostos o suficiente para que o que supón a inflación non nos recauda maiores. Porque o que está facendo, dicía antes, e insisto agora, é realmente estar enchendo os petos, porque se o IVA se aplica sobre un produto que vale 100, vale 21, pero se aplica sobre un produto que vale 110, vale X, vale un 10% máis de recaudación. E así sucesivamente en todo. O mesmo que o IRPF, cos ciudadanos, cos que traballan, claro, cos autónomos, etc. Instar ao Goberno de España para que faga chegar aos concellos pequenos algún plan de fácil acceso aos fondos Next Generation para paliar as grandes dificultades económicas que afectan a pequenos concellos para seguir a prestar os servicios imprescindibles, incluso os servicios sociales. Por iso eu antes falaba dos servicios sociales e volvo a insistir. Hai un coste elevadísimo nos servicios sociales que con este incremento do coste da vida pois está disparando, onde realmente xa chovía sobre mollado, porque xa tiñamos unha aportación por parte dos concellos que non é lógica, porque non é da nosa competencia, que son uns planes que se crearon do Estado, que ademais se comprometeu a financiarlos ao 50%, e non se están financiando nin ao 30%, que se están financiando do orden do 25%, que son os planes, todo tipo de planes de servicios sociales, axuda no fogar, centros de día, escolas infantiles, etc. E que, ademais, non se poden deixar de prestar, máis ben ao contrario. Máis ben, neste momento,
a ciudadanía demanda máis servizos sociales, demanda máis medidas de axuda. Hai necesidade de máis planes de emergencia social para apoiar moitas cousas, incluso, por exemplo, as persoas que están refugiadas aquí en Ucrania, que máis ou menos en todos os concellos habrá algún, aquí tamén hai algún. Entonces, todo ese tipo de cousas, pois eu creo que o goberno de España, como decía antes, son uns planes que se aprobaron xa fai, pois xa non recordo exactamente agora, pero xa fai máis de un ano, que se aprobaron estes fondos europeos, e que as pequenas corporacións non sabemos nada. Non sabemos nada deles, sencillamente non sabemos nada. Oiga, pois eu creo que o goberno de España ten a obligación de, polo menos, ou gestionalos con claridade absoluta e poder acceder ás demais administracións a petición de fondos para que poidan afrontar dificultades existentes. Eu creo que tal como está a situación deberían de ir non só a obras, sino que deberían ir a sostenimiento de servicios tamén, porque a situación deste país neste momento é moi grave. Entón, eu creo que hai que sostener os servicios sociales, os servicios de emergencia. E o goberno de España non está acordándose absolutamente para nada das pequenas corporacións, digamos, da xente, das administracións que están ao pé da xente. Das administracións que teñen a xente ao seu lado, que son onde van a pedir algo cando necesitan, onde van a pedir comida, onde van a pedir axudas para unha vivienda, onde van a pedir para pagar o recibo da luz, etc. E o goberno de España, como se non estuvera, absolutamente ausente. Está no Pegasus, está na discusión cos nacionalistas, está se facemos, se lle permitimos ás autonomías gestionar os seus impuestos ou se lle lo prohibimos, porque a izquierda nese aspecto pues, tamén é moi democrática, o sea, se pode ser, pois aquí decido eu onde goberno e onde non goberno tamén. Pues, hai unhas autonomías que se lles encha a boca a todos, e ustedes xa o dixo tamén se fai un pouco, que teñen autonomía, pero vamos a ver se desde o goberno de España, según cales, non seña que vai a crecer demasiado, non seña que os ciudadanos se vayan a dar conta que as autonomías gestionadas por según que partidos funcionan bastante mellor que a outras e costalles bastante menos a eles porque pagan menos impuestos, entón non seña que os ciudadanos se vayan a dar conta e despois non nos voten. Entón hai que obligar a eses que gestionan mellor a que gestionan peor, que gestionen como a nós, igual de mal. Pois eu creo que eso non pode ser. Entón, esta é a nosa proposta. Está na Diputación de Lugo para aprobar un plan especial para axudar aos concellos da provincia. Eu diría que incluso un plan transitorio, añado ahora, porque tampouco ten que manterse no tempo, porque esperamos que isto se revirta, non? E está o goberno de España a tomar as medidas necesarias para moderar os prezos dos produtos energéticos e conter a inflación que está desbocada superando os 2 dígitos. E está o goberno de España para que faga chegar aos concellos pequenos algún plan de fácil acceso aos fondos Next Generation para paliar as grandes dificultades económicas que afectan aos pequenos concellos para seguir a prestar os servicios imprescindibles, incluso e sobre todo os servicios sociales. Eu diría enviar este acordo á Diputación e ao Goberno de España. Non sei se queren decir algo calquera. Ben, é bastante que ver ca anterior esta moción. Dice o señor alcalde que o BNG non respeta as reglas do xogo. Home, non sei se non respectar as reglas do xogo é poder dicir o que un considera oportuno en cada punto. O mellor é que quere que digamos o que lle gusta oír. Pero nós non estamos aquí para facerlle a pelota, pero iso ten abondo ao seu redor, Nós estamos aquí para dicir o que pensamos. Guste ou non guste, igual que usted dice o que usted pensa, gústanos ou non nos guste. Xa sei que usted está feito outra cousa, que só lle gusta os caqueres que lle doran a píldora de la mañá á noite, pero nós eso non vamos facer. Se eso non é cumprir as reglas do xogo, bueno, pois alá vostede. Eu creo que incumprir as reglas do xogo, por exemplo, é non deixar que un grupo que ten o apoio que teña, nós non temos maioría, pero sí temos o noso apoio, poida vir a un pleno a defender as súas propostas. Eso é respetar as reglas do xogo. Impedirlle que un grupo político teña o apoio que teña, pero que está aquí representado, poida defender con normalidade unha moción ou unha proposta que presenta, eso sí é respetar as reglas do xogo. Impedírllelo é non respetar as reglas do xogo. É, en todo caso, na intervención que temos cada un, podemos defenderlo como consideramos cada un ou como podemos cada un.
noso mellor saber. Se non sabemos facelo de outra maneira, pois mira, por mala sorte para nós. Pero eu creo que poderemos, cando menos no noso turno, dicir o que queiremos, que, por certo, falamos a 10ª parte do tempo do que fala vostede, que o que non sea que ven, que nos deixa falar, e que nos deixa falar o tempo que queremos. E non falamos nin o 10% do que fala ele. Pero ainda así, deixanos falar o tempo que queremos. Vale, perfectamente. Eu creo que respetar as regras do xogo, que é cumprir a lei. É que é algo tan evidente, que temos que cumplir todos. E se non cumplimos, temos que ternos as consecuencias. E a lei di certas cuestións que aquí neste Concello non están a cumplir e que nós traíamos como proposta instar a que se cumpliran. É que é así de sencillo. Ou é que a lei non dice que ten que estar as dietas colgadas de toda a corporación na lei de transparencia? Ou é que a lei non dice que está que publicar os contratos que se fan con calquer empresa privada ou pública? Oe, o último que hai colgado é dai máis de 2 anos, só hai 5 colgados e todo eso, pero bueno, é igual. O último ten unha antigüedade de máis de 2 anos. Ou é que é malo ou vai contra as regras do xogo propoñer que o Outeiro de Reixa dira o portal de transparencia da Xunta ou da Diputación? Bueno, a Diputación, como son de outros partidos, xa escai mal. Pero por menos da Xunta, que son do seu propio partido. Non, tampouco. Non está adherido a ese portal de transparencia. Eu non sei, porque pedir eso, é incumplir as reglas do xogo, ou defender o que cada un considera. Parece que, claro, traer aquí e falarnos da Pegasus, da guerra de Ucraína, da pandemia, de non sei cantas cousas, eso é ter as reglas do xogo. Pedir algo concreto que ten que facer o goberno municipal para cumprir a lei, pedir eso é incumprir as reglas do xogo. Home, pois mire, perdone, pero eu creo que non é así. Non lle gusta o que digo? Bueno, pois alá vostede, pero eu teño clarísimo, teño super claro. Dice que a nosa moción nos vai tratar como robo. Claro, como se aquí non souperamos o que pasa. Trátase como robo, non podemos abrir a boca, no robo, e soltanos un discurso de propaganda de media hora, que é o que fai continuamente. Cal é o problema en que haxa 2 turnos de palabra en condicións e cada un pode opinar o que queira, incluída a compañera do PSOE? Cousa que non robo non poderá facer. Esa é a diferencia de aquí soltarnos un discurso propagandístico e non deixar falar aqueles que non interesa que se oia o que teñen que dicir. Que pois pode gustar ou non gustar. Pode haber xente que lle caia mellor ou que lle caia peor, pero esa é a democracia. Por resto xa temos os de Vox, que fan xusto o que fai vostede. É que cada vez os copian máis, hasta nesto, caramba. Hasta non deixa falar a xente. É increíble, increíble. Evidentemente, nesta moción vamos a facer o mismo, por os mesmos motivos que fixemos antes, vamos a este. Sí, primeiro, xa que comentou, a mí tamén me gustaría ter falado dese robo que van a presentar como venía hoxe. Se fose en forma de moción, por suposto que podería dicir algo desta maneira, non podo dicir nada. Pero aparte diso vou coa súa moción. Primeiro quero aclarar unha cousa, porque vostede está xogando todo o tempo coas cifras da inflación. Aquí comentan na moción que superan os 2 díxitos. Iso non é certo. Iso non é certo. A inflación aquí pon superando os 2 díxitos. A inflación en abril está en 8,4, o cal non quere dicir que non este alta, está moi alta. E a inflación acumulada no 2022 está en 3,3. Hai que falar as cousas con propiedade tamén. Despois que me chamou bastante a atención que están collendo lemas moi do Partido Socialista, como iso de non deixar atrás a ninguén, que foi un lema moi utilizado polo Partido Socialista, bueno, polo goberno. Que pon aquí na moción? Os concellos non deixan atrás a ninguén. É un lema. Bueno, pero aparece nesta moción. E chamoume bastante atención. Pero bueno, en todo caso, cando lín esa proposta, de acordo que vostedes expoñen, me parece ben, a proposta de... Vale, a proposta, pero que parece, é moi chamativo, sí. A mí chamame moita atención. Cando lín esta proposta de acordo, a proposta de acordo que poñen vostedes nesta moción, pensei, que legitimación teñen vostedes para chegar a pedirlle á Deputación e ao Goberno de España uns esforzos extra que nunca lle pediron a Xunta de Feijóo, o ausente. Gustaríame saber onde estaban vostedes, os alcaldes do PP, cando estando confinados e logo en pleno proceso de pandemia,
Nos seus momentos máis problemáticos, o Goberno da Xunta non lles daba aos concellos nin un euro extra para facerlle fronte. Queixáronse algunha vez cando a Xunta deixaba sen gastar máis de 200 millóns de euros de axudas para facer fronte á Covid, pero cargaba os concellos con gastos extra? E cando a Xunta privou aos autónomos e as PEMES de 70 millóns dos fondos de terceira e cuarto rescate, por que non foi quen de tramitalos? É moi gracioso que presentan hoxe vostedes con esta moción, por chamalo de alguna maneira, xa que solicitaron no pleno da Deputación do pasado 29 de marzo máis fondos para os concellos e calan cando a Xunta carga sobre eles o custo das infraestructuras necesarias para desenvolver a telefonía móvil. Foi unha moción presentada polo Partido Socialista nese mesmo pleno e da que votaron vostedes en contra, por certo. Aí demostran o que lles importa realmente as facendas locais. Teño que dicirlle que o Estado xa ofreceu medidas como, por exemplo, 16.000 millóns de euros, deles 6.000 millóns de axudas directas e 10.000 millóns de euros en crédito SICO. Como lles dixo ben claro a deputada provincial Pilar García Porto nese pleno, na Xunta reduciron o plan para que os concellos arranxaran as comunicacións un 50%. A Xunta recibiu fondos extraordinarios para loitar contra a crise da Covid, pero deixou sen executar ese 50% de fondos de IGAPE. Devolve fondos europeos, de vivenda, de Covid, de emprego, e logo vostedes veñen pedindo. Esta é unha moción sen unha base seria sobre a que apoiarse, polo que é imposible aceptala. Bien, pues votando a moción, porque contestando en primeiro lugar ao BNG, que volve a falar de algo que non está no orden do día, pero bueno, cando eu lle digo que non cumplen a regla do xogo, non lle estou dicindo que non lle deixe falar, que non estiñamos cumplindo a normativa. Simplemente lle estou dicindo que a regla do xogo, generalmente, en todas as administracións serias, é que en cada punto se trata sobre o punto do que se trata. E en algunhas administracións que dirigen ustedes, pois cando alguén se desvía de aí se lle corta a palabra. Aquí sabe que nin a primeira nin a segunda o facemos. A nosotros non nos preocupa o que usted diga. Usted diga o que considere oportuno. Xa o fixo dúas veces. Fixo na primeira e fixo na segunda. Defendeu a súa moción xa dúas veces cando realmente a súa moción non estaba sobre a mesa. Pero non pasa nada, porque a mí que mal me dá usted que defenda aí, que defenda na prensa, que defenda en internet ou que o diga onde queira. Nosotros decimos o que queremos decir e ustedes poden traer o que queiran. Pero evidentemente o pleno dirigímoslo nós e organizámoslo nós. Non lles temos que decir o que queremos, evidentemente, o que queren ustedes, evidentemente. Pero tampouco llevamos a aceptar que non lo digan ustedes a nós. Non. O que pasa é que ustedes, sin ter competencias de goberno, queren gobernar. A iso son moi propicios, non? Así pasa moitísimas veces que sin ganar as eleccións non lles importa gobernar, con tal de que son insuficiente, aunque o outro teña case o doble de ustedes, eso non lles preocupa. Pero, bueno, esa é a forma de ver a democracia. Falan menos que a min. Hombre, pois, está en boa lógica, parece lógico, que a representatividade que teñen é ben máis pequena. Pero é que saben unha cousa. En algunhas administracións, que supoño que se están dando conta perfectamente onde ustedes gobernan, además de falar o portavoz do equipo de goberno, además fala o presidente ou o alcalde. Aquí de momento non facemos, que ao mellor empezamos a facer, porque hasta creo que estaría ben, non? Porque é o normal, é o que dice a lei, é como se organizan as administracións, non? Como o rogo non poden abrir a boca, eso é mentira, en moitos rogos sempre lles permitimos que expuñaran o seu rogo. Entonces, oiga, ustedes mesmos, como está grabado, pois eu creo que os ciudadanos irán dando conta das mentiras que van contando todas as veces que falan, non? Non poden fazer a media hora de propaganda? Pois case a fixo. Que dixo eso, que non podía fazer a media hora de propaganda ou non ter a moción, pero xa a fixo a media hora de propaganda. A nós non nos preocupa. E sobre todo se é propaganda. E centrándonos na moción,
e contestando ao PSOE, que, bueno, máis ou menos, polo menos, se centrou na moción, que legitimación temos para pedir á Diputación e ao Goberno? Que legitimación temos? O sea, que nos deron os veciños para dirigir este Concello. Esa é a legitimación que temos. E a nosa opinión política, que nos parece un desastre o goberno que está facendo o Partido Socialista en España, que nos parece un auténtico desastre. E a Diputación de Lugo, como administración, con obligacións, que fundamentalmente a competencia e a obligación das diputacións é auxiliar aos concellos pequenos, senón non tería sentido que existiran. E algúns dos que agora están gobernando xa dicían que non valía a pena que estuveran, pero agora que están no goberno non se acordan máis deso. Realmente as diputacións, a súa obligación é auxiliar os concellos pequenos. E aí non se ainda moito máis pequenos que a nós, que seguro que teñen moitas máis dificultades todavía, para asumir eses costes elevados que de repente, pola falta dun goberno serio en España, estamos na situación que estamos. Non só por unha pandemia, nin só por unha guerra no oeste de Europa. Non. Pola ineptitud do goberno de España. Pola forma que ten de gobernar. Polos socios que ten, que lle obligan a facer moitas cousas. Os socios que quere ter, claro, evidentemente. E fala usted da telefonía móvil. Oiga, pois os fondos Next Generation eran adecuados e, ademais, hasta veñen un pouco orientados nesa dirección de digitalización e de avance tecnológico, e eu creo que, lógicamente, o goberno de España debería, con eses fondos, facendo outras cousas máis e poñéndoos a disposición de outras administracións, sobre todo no rural, no que tanto se fala, da igualdade de oportunidades, do asentamento de población, da axuda aos máis débiles, do que ustedes se encha a boca de decir, pois deberían de dedicar estes fondos con planes o suficientemente importantes para deixar coberta toda a zona rural, porque a zona urbana é moito máis fácil para as empresas porque ten máis rentabilidade. E, sin embargo, pois deixanos hasta tal nivel que nos dicen aos concellos que lle digamos onde temos os problemas. Oiga, pero que tecnología temos nós para saberlo? Ustedes, o goberno de España, cos seus medios que teñen e que as concesións que fan as empresas, pois fagan o que teñen que facer e cumplan ca obligación dos ciudadanos do rural e fagan que se digitalice o rural, que chegue internet a todas partes, que haxa realmente fibra óptica e cobertura de móvil en todas as partes do rural, seña o concello do color que seña. Pero iso é o que ten que fazer o goberno de España, porque ademais, volvo a insistir, non podemos comparar o goberno de España que as comunidades autónomas. Non o podemos comparar por moitas cousas, non? Non podemos comparar porque é o que legisla, non podemos comparar por presupuesto, pero sobre todo non podemos comparar por algo sumamente puntual, que é porque neste momento a Unión Europea lle transmite ao goberno de España 140.000 millóns de euros para sacarnos da crisis. E o goberno de España está facendo con ele o que lle dá a gana, sin contar que as demais administracións. E realmente, pois, acabo de ver hoxe pola mañá que empresas como a antigua Citroën, que non saben se van a poder facer inversións, porque realmente o goberno de España non está contestando aos planes que teñen de melloras para, creo que é para crear fábricas de baterías, etc. Incluso o que o goberno dice que hai que facer. Entonces, realmente, eu pregúntome que é o que está facendo o goberno de España cos fondos europeos. Non sei se o que está facendo, ou o que quere facer, é o mesmo que fixo cos ERTES de Andalucía. Posiblemente, xa veremos o que pasa no futuro. Entón, por eso, nosotros nos dirigimos ao goberno de España, porque é o que ten os fondos, porque é o que ten a capacidade, é o que ten a capacidade de legislar, e é o que realmente ten que repartir eses fondos co resto das administracións e, por suposto, que as administracións locales, que gestionamos un porcentaje importante de fondos en situación de normalidade e que nunha situación de crisis se lles debería auxiliar para axudarles. E volvo a decir, ya a Diputación de Lugo ou de calquera outra provincia, o que ten que facer pois é, en situacións de crisis especiales e en momentos coyunturales, pois é apoiar a eses concellos pequenos que son os que teñen máis dificultades. Seguramente os concellos das grandes cidades tamén as teñen, pero non tantas, porque non teñen a mesma capacidade financiera que teñen porque teñen unha capacidade financiera moi diferente a dos concellos pequenos. Por lo tanto, eu creo que se ustedes realmente teñen interés en defender os intereses dos veciños deste concello, deberían replantearse
o votar a favor desta moción. Non sei se queren decir algo máis. Pois vamos a pasar a votar. Votos a favor da moción? 8. Votos en contra? 1. Abstencións? 3. Queda aprobado. Esa moción, me parece que esa é o orden, non? Ah, non, primeiro é tratar a urgencia da moción. Bueno, pois ten o señor portavoz do bloque a palabra para se quere defender a urgencia desa moción, aunque xa o fixen un par de ocasións, pero non temos ningún inconveniente en que volverlo a escoitar a decir máis ou menos o mismo, que supoño que é o que nos vai dicer. Ben, o motivo de volver a presentala onte á noite por vía de urxencia, a mesma moción, ademais, totalmente sin cambiarlle nada, é precisamente porque, a pesar de presentala en tempo e forma, con unha semana antes da convocatoria deste pleno, pois non aparecía no orden do día para o seu debate e votación e aprobación se fora o caso de que esa votación fora positiva. Ese foi o primeiro motivo polo que decidimos presentala pola vía de urxencia. O segundo motivo, lóxicamente, é o propio fondo da moción, donde, visto as moitísimas deficiencias existentes no cumprimento da Lei de Transparencia e Bo Goberno que se dan por parte do Concello do Outeiro de Rei, así como a extrema necesidade que a ciudadanía teña acceso a toda a información sobre as decisións, funcionamento e momentos económicos da administración do Concello do Outeiro, fai que esta moción non teña espera e se teña que facer canto antes. Máxime que nos arriscamos a que calquer cidadán, calquera, decida que está hasta as narices desta situación e decida levarnos ao xulgado. Cuestión que levaría consigo as demandas correspondentes e os gastos derivados que, lóxicamente, o Concello do Outeiro externaliza e pagamos todos os veciños e veciñas a un bufete de Coruña, cantidades moi importantes cada ano, por defender este tipo de actuacións do Concello. Co cal corre urxencia, non só pola propia sanidade, pola propia saúde democrática do Concello, son tamén incluso para evitar que o Concello poida incurrir en gastos debido do incumprimento da lei. A nós, é bastante evidente que hai unha serie de cuestións que a lei exixe e que en ningún momento aparecen nese portal de transparencia, que nos parece que son fundamentais. Por exemplo, a lei exixe que todos os contratos, indicando o obxecto, duración e importe de licitación e adxudicación, aparecen nese portal. A lei dice que ten que aparecer a relación de todos os convenios suscritos, mencionando as partes, prazo de duración e obrigas económicas de cada unha delas. Teñen que aparecer todas as subvencións e axudas públicas concedidas, con indicación de importe, obxectivo, finalidade e beneficios. Teñen que aparecer as contas anuais e informes da auditoría de contas. Teñen que aparecer as retribucións anuais dos altos cargos, así como as indemnizacións, as dietas percibidas por eles. Teñen que aparecer as resolucións de autorizacións ou recoñecemento de compatibilidade dos empregados públicos. E teñen que aparecer as declaracións anuais de bens e actividades dos representantes locais, cousa que tamén, por exemplo, do señor alcalde, creo recordar que desde o ano 2016 ou algo así, non aparece, por poñer un exemplo que estou convencido que non ten máis recorrido que simplemente non se fixo polo que fose, non porque haxa nada que ocultar, eso que quede claro, porque tamén o teño que decir. Ese é o que dice a lei que ten que aparecer. Logo, mirando o que aparece, pois o que dicía xa ao principio, na categoría de temas, nese portal de transparencia do Goberno Central, está en inglés, como xa vidiredes, iso é facilitar que o conxunto da ciudadanía poida acceder á información. Na información normativa, as ordenanzas que aparecen difiren das que aparecen na propia página web e incluso aparecen moitas que xa están derrogadas, co cal levaría incluso a confusión. No apartado de información económica, tamén o dixen antes, a relación de vehículos é do ano 2016, ou as obras públicas, informes estadísticos, subvencións, planificación
etc. Custes de campaña de publicidade, cousa que sería moi curioso ver o que gasta o Concello en publicidade institucional, non aparece por ningún lado. Ou a categoría contratos, tamén o dixen antes, só hai 5 contratos e ningún deles posterior ao ano 2020. Na información institucional, casi todas as categorías están baleiras, e a última mención a dietas é do ano 2016. A última declaración do bens do alcalde é do ano 2011, perdón, tiña aquí apuntado, non recordaba, e así un longo exemplo de cuestións que a lei exixe que esteñan publicados e de forma moi accesible á ciudadanía e non están. Co cal, eu creo que é moi urxente que o Concello tome cartas no asunto e se poña as pilas, poña isto ao día, ten persoal máis que suficiente para facelo, e, desde logo, se non está cualificado ese persoal é porque solucionou mal, que acostumbra a facelo demais. Co cal, que se poña as pilas, porque senón vamos pagar as consecuencias todos e cada un dos veciños e veciñas do Outeiro, que somos ao final quen vai ter que pagar as sancións que nos poden caer por ter isto de nace. Pois mire, realmente non nos convenceu da necesidade de urgencia, porque como que nos dixo aquí, pois evidentemente o pode a decir no ruego. E nosotros hai cousas nas cuales pois poderemos ter en conta, poderemos corregir algunhas cousas, porque evidentemente a transparencia é unha cousa de posto ao día prácticamente todos os días, e usted deixa caer así algunhas cousas que é moi dado a facelo, targiversando a situación. Un é que se fan grandes pagos a bufetes da Coruña, que me daría igual que foran da Coruña ou de Ciudad Real, ou de Lugo, ou do Outeiro de Reis, ou soubera, pero que sepa non hai ningún pago por temas judiciales de temas de transparencia. Punto primeiro. Os costes da publicidade, pois ao mellor igual sí que ben poñelos en comparación con algunhas administracións que gobernan outros grupos políticos. E en tema de personal, que xa o oín varias veces, e desde logo non estou para nada de acordo con usted, aunque usted foi un sindicalista toda a vida, non sei se sigue sendo, defendendo moito ao personal, pero iso só lo fai cando lle parece ou cando lle convén ou según con quen se trate. Pois aquí non hai personal máis que suficiente, aquí hai máis ben personal escaso para o traballo que se fai e para o desenvolvemento deste Concello. E non hai máis que ver o desenvolvemento que tuvo este Concello nos últimos anos, comparado con todos os demais. Tamén, por suposto, cos que gestionan ustedes. Entón, iso é un mérito dos traballadores. Se acaso, moito máis que que dirige este Concello, dos traballadores, evidentemente, de todo tipo de traballadores. Entón, non estou de acordo, nin acepto para nada, que teñamos personal máis que suficiente como se realmente lle sobrara tempo e non tuveran que facer. Non. Traballan, gestionan, e este Concello avanza moi por diante da maioría deles. E tamén dos que gestionan ustedes. Mais todavía por diante dos que gestionan ustedes. En crecimiento, en desenvolvemento, etcétera, etcétera. E falando de transparencia, pois eu creo que estamos nun nivel que evidentemente se podrá mellorar, pero estamos nun nivel adecuado e perfectamente resiste a comparación con calquera concello do noso tipo ou do noso tamaño. Entón, vamos a pasar a votar a urgencia, que xa lle digo que nosotros la consideramos urgente. Votos a favor da urgencia? 4. Votos en contra? 8. Pois sigue sin ser urgente a súa moción. Sobre todo non é que non seña urgente, é que non é necesario. Por iso non se meteu no orden do día, porque consideramos que con un rogo é suficiente. Non sei se usted quere volver a ler o seu rogo xa por cuarta vez. De feito, dado que pode o facer se quere. Se queren retiro xa do orden do día, por mí non hai ningún problema. Como? Pois ben que se retira do orden do día, porque xa se falou agora na moción de urxencia. O aceptar o debate da urxencia, a mí usted non como queira, porque usted é moi dado a utilizar e despois non lle deixan falar. Entón, se usted agora quere por cuarta vez... Que conste na acta que por mí pode se retirar do orden do día. Mire, se usted quere que por cuarta vez volver a decir o mismo que dixo a primeira intervención da moción do PSOE, a segunda intervención da moción do PP, a moción, a declaración de urgencia, e agora quere decir no rogo, pode decir. E se o retira, tampouco non hai ningún problema. Porque enterados sí que quedamos. Como xa defendín agora, retiro. E que quede tamén claro que só unha vez se nos deixou falar nun rogo. Sería a segunda vez na historia dos últimos 7 anos. Eu creo que eso non é verdade, sencillamente. Compróbeno que eu si o sei.
Sencillamente creo que non é verdade. Ou a mellor consideramos que non era necesario que falara porque estaba suficientemente claro. Eu creo que un rogo unha pregunta, cando está suficientemente clara non vai falta falar dela, simplemente hai que facela e o rogo 3/4 do mismo. E cando non está suficientemente claro ou non ten a satisfacción suficiente que non está facendo, pois os que realmente somos transparentes deixámosle que repita ou que argumente sobre ese rogo, que non é que o diga a lei que se fagase. E creo que non temos máis asuntos. Hai unha pregunta, é verdade, unha pregunta. Unha pregunta del BNG, sí. Pregunta presentada polos concelleiros do Grupo do Bloque Nacionalista Galego referida ao derribo dunha porta de orixe medieval na vila de Outeiro de Rei. Hai unhas semanas vimos con asombro como se derribaba unha porta de orixe medieval que había no centro da vila de Outeiro de Rei, derribo que se producía nas inmediacións onde se están a realizar as obras do centro de día. O asombro foi maior cando lemos e escoitamos non só xustificar esta actuación, senón dicir que estaba programada e contaba con todos os permisos correspondentes das autoridades de patrimonio da Xunta de Galicia. Independentemente do recorrido que esta actuación poida ter en busca dos ou das responsables deste atentado ao patrimonio histórico do noso concello, dentro do Grupo Municipal do BNG facemos ante o pleno as seguintes preguntas. En que páxina, capítulo ou apartado do proxecto de construcción do centro de día está contemplado o derribo de bandita porta medieval, así como a súa reconstrucción? Quen foi a persoa que ordenou o seu derribo? Quen foi o técnico de Patrimonio Histórico da Xunta de Galiza que estivo presente no derribo etiquetado das pezas da citada porta medieval? Cal foi o motivo que non se precintaran e se envolveran todas as pezas no momento de desmontar a porta, tal e como marca a norma e todos os protocolos para este tipo de actuacións, e dado que o derribo da porta xa non ten remedio, onde e cando se vai volver a reconstruir a devandita porta? As preguntas, que non é unha pregunta, a primeira que dice en que páxina e capítulo ou apartado do proxecto de construcción do centro de día está contemplado o derribo da devandita porta medieval, así como a súa reconstrucción, está recollida na memoria. Quen foi a persoa que ordenou o seu derribo? Pois evidentemente a dirección de obra, ou sea, de acordo coa dirección de obra. Por motivos técnicos, evidentemente. Quen foi o técnico do Patrimonio Histórico da Xunta de Galicia que estivo presente no derribo etiquetado das pezas do citado portal medieval? Non é necesario que estuvera nadie. Non é necesario que estuvera ningún técnico de patrimonio. Cal foi o motivo de que non se precintaran e se envolveran todas as pezas no momento de desmontar a porta, tal e como marca a norma e todos os protocolos para este tipo de actuacións? Non é necesario que se faga eso tampouco. E, bueno, se nos déramos unha volta por aí, por algún concello non moi lexos, poderíamos ver cousas moito peores e bastante menos conservadas. Dado que o derribo da porta xa non ten remedio, dice a última pregunta, porque non é unha pregunta, senón que son 1, 2, 3, 4, 5, dado que o derribo da porta xa non ten remedio, onde e cando se vai a volver a reconstruir a devandita porta? Esta é unha pregunta que lle contesto eu xa sin ter en conta os temas técnicos. Mire, eu quero decir, con respecto a isto, dúas cousas que xa dixen na prensa. Unha é que, evidentemente, nosotros tomamos unha decisión nun momento determinado de facer un centro de día nun sitio determinado para recuperar unha parte do patrimonio histórico do centro da vila. Entón, como tomamos a decisión, non fai falta que naide nos diga. E, desde logo, non se queiran atribuir ustedes a reconstrucción de nada, porque esa é a decisión que se tomou neste concello desde o primeiro momento cando se decidiu comprar esas parcelas ou esas edificacións. E se decidiu comprar, e ademais ustedes foron medianamente razonables e se fijaran un pouco nas cousas, ustedes viron un plano no centro de día que estuvo exposto aquí e ainda debe estar exposto por aí por algún sitio, onde se ve perfectamente como vai a quedar. E vai a quedar ca fachada tal como estaba. Vai a quedar ca fachada tal como estaba. Entón, un muro nun sitio que nin siquiera é un ben protegido, me parece, non estou moi seguro, pero creo que non é un ben protegido. Pero, se o fora, pois a veces hai que reconstruirlo, porque a súa situación
non permite deixalo en pé e menos ao borde dunha calle. Entón, por esa razón, se desmontou todo o que estaba inseguro para volverlo a montar. E esas pedras están controladas e numeradas. E se fixo baixo control dos servicios técnicos, como debe de ser. Pero non se fixo, nin se vai facer porque ustedes o piden, nin porque ustedes fixeron unha denuncia na prensa, nin en patrimonio. Non. Había un proxecto xa antes que recollía que todo eso iba a quedar como estaba. O que habría que ver, e hai que ver, e ao largo da ejecución das obras, sin ser técnico é o que eu me imagino, e máis ou menos é o que lle escoito todos os días aos directores de obra, é que cando se está traballando nunha obra, se van vendo se unha parte dunha obra antigua, máis ou menos en situación precaria, se hai que desmontala ou se pode quedarse como está. Pois hai que desmontala, pero volves a montalo absolutamente como está. Que aquí xa o fixamos en varios sitios. Xa o fixamos en varios sitios. E xa o fixamos incluso en muros de cierre. O sea que, ao mellor, vamos moi por diante de outros que queren presumir de conservar o patrimonio histórico e nosotros ao mellor vamos moito por diante. Pero facémolo de mutuo propio. Non porque non o pida o BNG, nin porque faga unha denuncia, nin que a faga na prensa, nin que a faga en patrimonio. Evidentemente, o patrimonio ten os seus informes, os nosos informes técnicos están feitos e realmente usted pode estar tranquilo que a famosa porta, cando o centro de día esteña acabado, que espero que seña máis pronto que tarde, supoño que non será que a financiación dos fondos Next Generation, creo que non o sei, a ver, desde logo do Estado non van a ser, porque non vexo eu ninguna forma de pedirlos, espero que da Xunta sí. Pois quedará toda esa zona recuperada, todo ese edificio recuperado, todo ese edificio perfectamente acondicionado, e quedará unha parte do entorno do centro da vila nunhas condicións inmellorables de cara ao futuro. E iso, con outras obras e con outras que todavía no futuro nos gustaría que se fixeran, que son particulares, pois espero que a vila de Outeiro de Rei cambie e mellore bastante e ao mesmo tempo se recupere. Hombre, seguramente non en moitos sitios xa se fixeron as calles que se fixeron aquí no entorno do centro histórico xa fai moitos anos. E que se fixeron, eu creo que, de unha maneira cuidadosa, aunque foron realmente moi caras. Pero a veces hai cousas que, como nos pasa con este centro de día, que se este centro de día, pois eu que sei, o fixéramos nunha parcela que ao mellor non está a tende propiedade do Concello, ou a compráramos en calquera outro sitio, e construíramos un centro de día, o uso de ladrillo, ou de formigón, pois o coste sería moito máis pequeno, pero como o que buscamos na construción deste centro de día é prestar o servicio dun centro de día importante para este Concello e para os maiores do noso Concello, pero ao mesmo tempo buscamos tamén a rehabilitación e a recuperación do centro da vila de Outeiro de Rei, pois por eso o facemos así e evidentemente eu como político non me meto nas decisións técnicas porque sería un osado facelo e entendo que as decisións técnicas están perfectísimamente tomadas e perfectamente justificadas e perfectamente documentadas. Entendo que tanto por parte dos técnicos do Concello como da Xunta, porque os considero a todos perfectamente competentes para levar a cabo este tipo de cousas que xa o demostraron máis veces. Por lo tanto, creo que queda perfectamente contestada e, sobre todo, argumentado porque se fixo. Xa non só contestado desde o punto de vista técnico que é o que se fixo. Que as pedras, ademais, están aí guardadas, están aí numeradas e están cerradas. Están cerradas nun recinto cerrado, no cual tampouco se pode entrar, porque está cerrado. E a propiedade do Concello. E non habendo máis asuntos, me parece, non, nos levantamos a sesión.